Ben, boa tarde, benvidos. Grazas por acompañarnos nesta xornada de clausura de O Nadal en Begonte, na edición número 53 desta campaña de Nadal prolongada un pouco no tempo, que comezou a finais do mes de novembro e remata a comezos do mes de febreiro. De todas maneiras, no Nadal do ano 2023, cando foi pregoeiro do Belén e do Nadal, o arzobispo de Santiago díxonos que estábamos moi acertados, porque o tempo do Nadal chegaba a Candeloria. Polo tanto, cumprimos as previsións en todos os aspectos e rematamos unha edición especialmente xubilosa, como logo mencionaremos, pero que imos empezar xa con música. O que está hoxe connosco non sería desacertado decir que é o coro de Begonte, porque resulta que o coro que leva o nome Músico Crisanto das escolas municipais de Rábade, Begonte, Outeiro de Rei e Friol. Unha afortunadísima conxunción musical única no seu xénero en Galicia, que conxuga os esforzos de 4 concellos para o impulso musical e coral. En este caso, pois, a Coral Músico Crisanto é quen vai rematar esta xornada de hoxe coas súas músicas. E vai a comezar con Niño Dios de Amor Herido, que é de canciones villanescas espirituales do maestro Francisco Guerrero do século XVI. Dirixe o coro, a súa titular, a musicóloga Esperanza Iglesias. Amor
Habitualmente era don Jesús Domínguez Guizán, o párroco de Begonte, presidente de honra agora do Belén, quen interviña en este momento. Bueno, a súa presencia hoxe non é posible porque está un pouco floxo estos últimos días e pedeunos que o disculpáramos. E temos que recibir tamén felizmente a Óscar e Alejandro. Son os dous gregos que levan os temas religiosos do Concello de Begonte e os que é a primeira vez que están aquí connosco, damos a benvida, agradecéndolles precisamente esta presencia aquí. E teño que falar do Belén de Begonte este ano, porque verdadeiramente o ano pasado, tal día como hoxe, dixen o próximo ano oiredes falar de nós, e verdadeiramente creo que o temos cumplido. Pero preguntábame onte en Radio Popular, bueno, e que, como resultou isto? Oímos falar de vos, digo, claro, pero a culpa ou a responsabilidade non é nosa, sino que é vosa. Os medios informativos tuveron connosco un trato tan especial este ano que verdadeiramente a eles hai que achacarlles en boa parte o resultado das visitas. Viñamos manexando un pouco de maneira etérea que tiñamos 40.000 persoas cada ano. Efectivamente, viñámoslo manexando e este ano podemos comprobalo. 40.000 persoas. Ao final de ano eran xa superadas as 30.000. E hai que sumarlle as 5.000 e pico visitas virtuais a través da rede e as 23.000 visitas que tuvo a páxina web no decurso do ano 2024. Verdadeiramente agradecidísimos estamos a todos aqueles que viñeron a ver o Belén e o Museo do Belén, agradecidísimos aos medios informativos, mesmo a Televisión de Galicia polas facilidades que nos deu para desenvolver unha campaña informativa a través da televisión que estimamos foi moi importante e teríamos que decir tamén que a tempada deste ano foi especial tamén porque o Bispado de Mondoñedo Ferrol cedeunos este local, propiedade do Bispado, para que o Belén teña vida propia, para que poida medrar adecuadamente a partir de ahora, e en eso estamos. En fin, foi unha xornada especial, unha tempada especial, e o tópico é decir, e agora xa estamos, ou vamos empezar mañá na próxima tempada. Non podemos decir eso porque levamos un mes traballando na próxima tempada e verdadeiramente con resultados que estimamos importantes. Normalmente temos que agradecer a colaboración do Concello, da Xunta de Galicia, especialmente Turismo, Cultura, as colaboracións que nos prestan, pero é que este ano, en este mes, conseguimos implicar de cara ao futuro a Deputación Provincial de Lugo, a Galería de Arte Nova Rúa, a Universidade de Educación a Distancia, a UNED, o Grupo Fomiñaco, a Semana de Cine de Lugo, que se vai a vincular a esta celebración, o Club de Periodistas Galegos en Madrid, onde vamos a ir a presentar o Belén, a Biblioteca Provincial de Lugo, a Casa de Galicia en Madrid, a Asociación Lugo Monumental e o que para nós é máis cercano e importante, o Colexio de Begonte. Vamos manter unha relación especial de traballo de colaboración co Colexio de Begonte porque a fin de contas ali está o noso futuro. As directivas do futuro están agora estudiando no Colexio de Begonte e vanse a integrar connosco na labor de promoción do Belén. En fin, este é un resumen pola miña parte entusiasta e que coidamos poder contaxiar dese entusiasmo a todos os que aquí cheguen ou nos visiten. Verdadeiramente, o Belén de Begonte, que está facendo trocar o nome do pobo por Begonte do Belén, é algo que nos levamos no ADN, son 52 anos xa en relación co tema e que temos que seguir conseguindo que sexa a referencia do Nadal tradicional, do Belén tradicional en Galicia.
Gracias a todos vos por estar aquí, gracias polo apoio e gracias polo apoio que nos vades prestar no futuro. Moitas gracias. Recibimos o delegado territorial da Xunta de Galicia, Javier Arias, que sabíamos que estaba itinerando, que acabaría en Begonte e chegou. Benvido. Ben, seguimos ahora coa música, coa canción e o coro das escolas municipais de música de Raba de Begonte, Outeiro de Rei Friol, vannos ofrecer Verbum Caro, e do cancioneiro de Uppsala, un anónimo do cancioneiro de Uppsala. Dirixe Esperanza Iglesias. Verbum caro fatum est, porque todos os salveis, porque todos os salveis. Y la Virgen le decía, vida de la vida mía, hijo mío, ¿qué os haría? Que no tengo en que os echéis, que no tengo en que os echéis. Verbum caro fatum est, porque todos os salveis, porque todos os salveis. Por riquezas temporales no tenéis nada que darles. A Jesús que entre animales es nacido según veis, es nacido según veis. Verbum caro fatum est, porque todos os salveis, porque todos os salveis. Vamos a proceder a continuación á entrega dos premios culturais que convoca o Belén de Begonte cada Nadal. En primeiro lugar vai ser o premio o Certame Galego de Arte José Domínguez Guisán, que alcada xa a súa edición número 35, membro do xurado Sonia, que é concelleira de Cultura e membro da directiva do Belén, vai ler a acta do xurado. Boas tardes a todos e todas. Antes da lectura da acta, gustaríame agradecer en nome de todos os membros da Asociación José Domínguez Guisán e moi particularmente da Comisión de Cultura a participación de todos e cada un dos artistas non só neste certame, senón tamén en todos os que se convocan desde este centro cultural. Grazas á vosa participación podemos apostar por unha cultura viva vencellada ao noso Belén en todas as súas modalidades, ano tras ano. Finalmente, gustaríame invitar e tamén animar a todo o mundo, grandes e pequenos, a que participen en vindeiras convocatorias. Imos entón coa lectura da acta do certame de arte. Reunido o xurado do certame José Domínguez Guisán na súa 35ª edición, convocado polo Centro Cultural do mesmo nome, formado pola directora do Museo Provincial de Lugo, Aurelia Balseiro, a concelleira de Cultura do Concello de Begonte e membro da directiva do Belén, Sonia Varela, e o artista Gonzalo Sánchez Folgueira Zalo, acordan emitir por unanimidade o seguinte fallo: conceder o Premio Galego de Arte José Domínguez Guisán, dotado con 2.000 euros, e diploma a Eduardo Pérez do Amonde, natural de Vilalba, residente en Cambados, pola súa obra Sistouza. Entregalle o premio a Aurelia Balseiro, directora do Museo Provincial de Lugo, membro do xurado.
Pola calidade das obras, acordan conceder cada súa mención de honra, dotada con diploma, a Manuel Carballeira Rivas, natural de Cospeito e residente en Valdoviño, pola súa obra Río Dourado. O certamen está in memoria Manuel Gulín. Pedimos á viúva de Manuel Gulín, Josefa, que nos acompañe para facerlle entrega de este diploma de honra por Río Dourado, aquela obra que está á esquerda, ali en segundo plano. Entrega o premio. Tamén se concede outra mención de honra a Miguel Torre, do Incio, por Brisa del Cantábrico. Entrega o premio Manuel Antonio Fernández Piñeiro, xefe provincial da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia en Lugo. A obra de Miguel Torre, esa paisaxe marina, está á vosa dereita en segundo plano. Así mesmo, o xurado concedeu mención especial á obra Vista de la Rinconada e la Catedral do lucense José Luis Mendaña, Cubi. Vai facer a entrega a Gonzalo Sánchez Folgueira, Zalo, membro do xurado, por esta obra que está aquí á dereita, en primeiro plano, do artista Cubi. José Rodríguez, o secretario do Centro Cultural José Domínguez Guizán, baile a continuación a acta do xurado de xornalismo. Reunido o xurado do 49º certame de xornalismo sobre o Nadal, convocado polo Centro Cultural José Domínguez Guizán, impulsor do Belén de Begonte, formado por José Ulla Rocha, alcalde de Begonte, Javier Arias Fouz, delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo, Blanca Pacín Somoza, bibliotecaria, Sara Blanco Díaz e María Jesús Blanco Díaz, da Comisión de Cultura do Centro Cultural convocante, e José Rodríguez Gómez, secretario deste Centro Cultural. Examinados os traballos presentados, acordan premiar os seguintes autores. Primeiro premio, dotado con 1.000 euros e diploma, a Javier Rivera polo traballo El Belén de las Esencias Gallegas, publicado en El Progreso. Entrega o premio o delegado territorial da Xunta de Galicia, Javier Arias. Segundo premio, dotado con 500 euros e diploma para o traballo titulado Begonte do Belén e os enfeites vexetais do Nadal, publicado por Antonio Regueiro Rodríguez no xornal El Progreso. A vicepresidenta primeira do Parlamento de Galicia, Elena Candia, entregalle o catedrático emérito da Universidade de Santiago, Antonio Rigueiro, o segundo premio de xornalismo.
A continuación, premio de poesía de a acta o membro do xurado, María Jesús, membro do xurado e directiva deste centro cultural. Reunido o xurado do 49º Certame Galego de Poesía sobre o Nadal, convocado polo Centro Cultural José Domínguez Guizán de Begonte, formado por Xavier Rodríguez Barrio, escritor, Sara Blanco Díaz e María Jesús Blanco Díaz, da Comisión de Cultura do Centro Convocante, e Xulio Giz Ramil, presidente do centro, que actúa como secretario, acordan premiar os traballos dos seguintes autores. Premio Begonte de Poesía, dotado con 1000 euros e diploma, a José Torres Piñeiro, José da Cruz Nova, begontés residente na cidade de Lugo, polo conxunto de poemas O Nadal en Begonte. Entrega o premio José Ulla, alcalde de Begonte. Segundo premio, dotado con 500 euros e diploma, a Rafa Villar, de CEE, con domicilio en Bertamiráns, Ames, polo poema De dátiles e mel a noite. Non pode estar presente e disculpou a súa ausencia. Pola calidade do traballo, concédese unha mención de honra con diploma a Manuel López Rodríguez, de Noia, a Coruña, polo poema Melodía complexa. Tampouco pode estar presente, enviou unha nota que leeremos a continuación. Volvemos á música, unha panxoliña a cargo das escolas municipais de música, do coro das escolas municipais de música que dirixe Esperanza Iglesia. E Vinde Galeguiños, unha panxoliña popular recollida no seu momento por Fuxan os Ventos e que ten arreglos de Fernando Gómez Jácome. Vinde Galeguiños, vinde Galeguiños, compadre. Moi riquiño, naceu hoxe na montaña. Un meniño moi riquiño, naceu hoxe na montaña. Naceu un neno moi feito, naceu un neno moi guapo. Naceu un neno moi feito, naceu un
Imos coñecer a continuación anacos dos poemas premiados no Certamen Nacional de Poesía sobre o Nadal que convoca o Belén. Chamamos, pois, a José da Cruz Nova, a José Torres, un begontés residente en Lugo, que nos vai ler un anaco da poesía premiada cunha única mención previa. No seu poema fala dos tupis, e isto solo vale para os maiores, moi maiores dos presentes, porque os tupis foi un grupo músico vocal que houbo en Begonte hai agora 50 anos. Tiñades que ser nenos moi novos, pero verdadeiramente fixestedes historia musical en esta terra. Por supuesto que sí. Buenas tardes a todos. Vou a ler un poema que eu lle puxen por nome Nun ano de ben naceu o Belén. En Begonte, terra ben galega, onde o ladra, murmura e prega. Nace o Belén, arte sen par. Soño de un crego, alento de fogar. Tens que perdonar que viñen sin gafas, non viñen preparado. Corría o ano 72, naceron os tupis, cun alegre son. Bailaron veciños, Begonte danzou, e unha estrela no Belén brillou. Un Belén vivo, claro de tradición, cheo de tradición, figuras que falaban ao corazón, feito de mans, de lume e paixón, espello fiel da nosa nación. De avós a netos, a luz nunca apaga. Cada Nadal a historia se agranda. O pobo unido no tempo creceu, e o Nadal en Begonte máis luz acendeu. Con cada visita, o anaco de lar, Begonte é memoria que sabe guardar. Que sigan as festas, as gaitas soar, que o ladra murmure no frío luar. E así, cada ano, con corazón aberto, o Nadal en Begonte será sempre concerto. Alma da terra, faro e unha estrela, un lazo eterno que nunca desafibela. Outro dos poemas, do conxunto de poemas, é Begonte na memoria. No corazón de Begonte nace o lume. No ano 72 revive o costume. O crego guizán, co pulso divino, esculpiu o Belén con amor peregrino. Entre figuras de luz sorría o Nadal, e a terra cantaba o seu canto inmortal. Mais o silencio nunca enchía o lugar. Surxiron os tupis e a música a soar. Primeiro acorde dun pobo en canción. Os ventos levaban a súa emoción. Begonte bailaba, a súa voz crecía, a historia cantada nunha melodía. Agora, as xentes de aquí e de alén, no frío inverno, veñen ver o Belén, con luces que brillan, con paz a nacer. En cada ollada hai un novo querer. Nas mans humildes que tecen a paz, Begonte revive, o Nadal é veraz. Os días percorren, mais queda a esencia do amor labrego, a súa presencia. Porque un pobo unido
con calma e canción, gardará sempre viva a súa tradición. Recordos do pasado, latentes no corazón, tecerán un futuro cheo de emoción. Gracias. Gracias, moitas gracias a todos. Quería dicir que eu falei nos meus poemas de Os Tupis, non é por máis nin menos que eu fun un dos fundadores e fun o director musical dos Tupis. E funme por o mundo adiante e morreron os Tupis. Un home, pero non as persoas. Estamos aquí. Eran os tempos en que o Belén nacía no 1972 e o Belén arrancaba dentro de un teleclub. O teleclub estaba montado pois na avenida principal de Begonte, nun local de Luis Martul. Ali empezou todo e a continuación veuse xa co Belén para a casa que hoxe nos acolle. O segundo premio de poesía foi para Rafa Villar, que é un membro destacado do Batallón Literario da Costa da Morte. Lemos un anaco do seu poema titulado De dátiles e mel a noite. Sobre da noite escura escintila unha luz aluada e séntese un vento maino neste deserto en calma. Velei van eles tres, viaxeiros de remotas areas, se cadra ignorando aínda o novo tempo que chega. Mais a tirana Roma a historia quere deter e férridos soldados procuran un neno de dátiles e de mel. Que na cerna da terra xa o lugar de Begonte abrolla, no Nadal silente o Belén da súa majestade e mostra. Rafa Villar. E unha mención de honra para Manuel López Rodríguez de Noia, que nos manda unha nota pedindo que a leamos. Antes de nada, rogo que perdoedes a miña ausencia neste acto, causas de diversa índole impiden que hoxe estea aquí. Quero agradecer á organización, moi especialmente ao xurado, que considerara que o meu texto era digno desta mención de honra. Quero tamén parabenizar aos premiados e unha forte aperta e longa vida ao Belén de Begonte. El escribeu unha melodía complexa da que entresacamos brevemente o seguinte: Canta e brúa na eira de Begonte, que axiña se achega o ar, a auga e a pedra. Habitas no alto, se acaso a chuvia bate con estrondo barullento contra os muros da casa, se acaso non, apañas da terra a semente para o alento, para o alimento, e despois para ter semente coa que sementar a terra de onde apañas. Acceden ao interior da aldea. Sobre eles a noite chega. Eles camiñan sentindo a grava. María senta nun pousadoiro ca ollada ao interior dun recuncho onde reside un rato que chía por veto. No recuncho, María percibe o brillo nos ollos do animal. E agora vamos a proceder á entrega dos premios de dibuixo, nos que hai 15 premiados. Os anteriores premiados que levan premio económico agradecemos que nos asinen o recibo que vai dentro do sobre que vai coa dotación económica. Os rapaces e rapazas que agora van entregárselles os premios, pedimoslle que si algún compañeiro non puido vir por diversas circunstancias, que lles leven ese premio, que lo entregaremos ao final. E pedimos que nos acompañen para a entrega, é unha entrega numerosa, pois Aurelia Balseiro, Josefa, que antes nos axudou, Zalo, o delegado da Xunta, Manuel Antonio, o xefe provincial, Elena Candia e o alcalde, para entregarlles aos rapaces
os premios que a continuación van ser leídos por Lucía Goiriz, membro do xurado. Bueno, en Begonte, a 3 de xaneiro de 2025, reúnese o xurado do 49 certame de dibuixo infantil sobre o Nadal, formado por Sonia Varela García, representante do Concello, Lucía Goiriz Castro e Alba Bermúdez Suárez, da Comisión de Cultura da Asociación José Domínguez Guizán, entidade convocante, e por unanimidade acordan conceder os seguintes premios. Na categoría A, que é ata terceiro curso de educación primaria, os primeiros premios son para Jara García Fernández, de primeiro curso do CEIP de FOD número 1. Vale, tamén leva o primeiro premio Sofía Buín Gómez, de segundo curso do Colexio Virxe do Corpiño de Begonte. Segundos premios, Mía Marqués Silva, de terceiro curso do CEIP o Cantel de Foz. Abril Niñe González, de segundo curso do CEIP Foz número 1, e Naila Abreu Méndez, do segundo curso do Colexio Virxe do Corpiño de Begonte. Está Iria. Na categoría B, de cuarto a sexto curso de educación primaria, de primeiros premios temos a Iria Parga Piñeiro, de sexto curso do Colexio Virxe de Corpiño. Tamén leva primeiro premio Antía Ribeira Barcia, de cuarto curso do Colexio Cantel de Foz. De segundos premios están Noa Hernando Arroyo, de sexto curso do Colexio Virxe do Corpiño de Begonte, Laura Longarera Arias, do cuarto curso do Colexio Cantel de Foz, e Cristian Prieto Gómez, de quinto curso do Colexio Antía Cal Vázquez, de Muras. E vamos por último ca categoría C, de primeiro a cuarto da ESO. Os primeiros premios son para Marcos Cavada do Pico, de segundo da ESO do IES Vilar Ponte de Viveiro.
leva tamén o primeiro premio Sara López Ceijo, de terceiro da ESO, tamén do IES Vilar Ponte de Viveiro. De segundos premios están Nadia Novío Campo, de terceiro da ESO, de IES Illa de Sarón de Xove, Andrea Montero Moreira, de terceiro da ESO, de IES Vilar Ponte e Viveiro, e Jaiden Maragoto Diegue, de primeiro da ESO, do IES Vilar Ponte. Nadia, enhorabuena. Sigue pintando. Falta este, que tamén é de Vilar Ponte. A mira, Andrea, pode xogar. Sí, decimos que pues. Esto tiene que ver, xa está, non hai máis. Os que non recolleron, si os seus compañeiros lle lo poden levar, pois agradecémoslo, si non facíamos llegar de todas maneiras. Volvemos á actuación do coro das escolas de música de Raba de Fregonte, Friol e Outeiro de Rei. Van interpretar a continuación Gaudete de Pía, canciones do século XVI. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Tempusades gratiae, o pueblo clamamus, Carmina letitie, vote redamus. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Deus homo factus es natura mirante, mundus renovatus es a Cristo regnante. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Esse que vis porta, clausam fer transitor, un de lux exhorta, salus infinitor. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Ego nostras contios, alagiam in lustro, benedica Domino, salud Regi nostro. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus es natus, es Maria Virgine, gaudete. Bueno, o Belén concede en esta ocasión dous títulos de socios de honra a dúas persoas que se distinguiron pola súa amistade e polo seu apoio.
Unha delas foi a Román Rodríguez, pregoeiro do Nadal, do noso Belén, que non podendo estar hoxe aquí con nos recibíayo con posterioridade. E outro vai recibir o título a continuación, é José Carlos Ulloa. José Carlos Ulloa donou ao Belén de Begonte unha colección de 31 figuras, interesantísimas figuras, que seu tío, o crego que levaba os temas religiosos ou os temas sociais do antigo Hospital Xeral de Lugo, montaba cada inverno, cada Nadal, no hospital un Belén, un nacemento, pois como don José fixo en Begonte. Don José quixo que os seus veciños tuvese un punto de referencia para mellor visualizar o que no Nadal pasara, o que pasara no primeiro Nadal en Belén, e montou o Belén de Begonte. Pois Edelmiro Ulloa, crego, do Hospital Xeral, montaba ali cada ano un Belén que chamaba poderosamente a atención porque as figuras eran todas artesanas, fabricadas por artesanos polo seu encargo especial, pero tamén hai que decilo, porque el aboaba personalmente os custos de todos aqueles encargos. Cando Edelmiro Ulloa morreu moi cedo, seu sobrinho considerou que o lugar adecuado para agardar, para cuidar e para difundir as figuras de seu tío era o Belén de Begonte. Nos agradecemoslo persoalmente, de palabra, varias veces, pero queremos tamén agradecerlo dunha forma expresa e permanente, nomeando socio de honra. O título de socio de honra vai o entregar o alcalde de Begonte, José Ulla. Bueno, boa tarde a todas e boa tarde a todos. Simplemente dúas palabras. Eu sempre escoitei xa no colo da miña avoa que é de ben nacido ser agradecido, e tamén escoitei que un favor non hai que estarlo agradecendo sempre, pero nunca se pode esquecer, non? Así o vou facer, vou agradecer a todos os que considerastes que, bueno, que eran merecentes, non, de levar esta honrosa distinción de socio de honra do Belén, deste Belén tan afamado de Begonte, non? Que para nós, para min, é un privilexio, e para meu tío pois tamén, non? Eu vou non facer do xeito máis sinxelo, máis humilde, porque a min gusta máis a sinxeleza, a humildade. Eu nací nunha casa moi humilde, nunha casa de 4 ou 5 vacas, e nunca o esquezo, non? Así que grazas, moitas grazas e moitísimas grazas por considerarme pois merecente desta honra, non, que levarei por aí comigo con moitísimo orgullo e que nunca esquecerei. Grazas a todos e a todas. Ainda que logo pecharemos con música e logo faremos unha foto de familia con todos os premiados e as autoridades presentas, o peche oficial deste acto faino a primeira autoridade do Concello de Begonte, o seu alcalde e amigo do Belén e socio de honra do Belén, José Ulla. Permíteme, Xulio, que me toma licencia de poñerme aquí arroupado polo coro da Escola de Música que compartimos os concellos de Begonte, Rábade de Priol e Outeiro de Rei, porque si como alcalde me sinto orgulloso, como non, do Belén de Begonte, tamén me sinto especialmente orgulloso da colaboración que facemos os 4 concellos para manter a Escola de Música
a súa banda, o seu coro, bueno, todo o que forma parte da Escola de Música e da Asociación Músico Crisanto. E, lóxicamente, pois, sentimos tamén orgullosos de ser o seu traballo que podemos apreciar. Ben, pois, autoridades presentes, xefe de territorio, delegado da Xunta, vicepresidenta primeira do Parlamento, xefe de territorio de Cultura, compañeros concelleiros, presidente do Centro Cultural José Domínguez Guizán, demás autoridades presentes, veciños, veciñas, visitantes, en definitiva, como decimos sempre, amigos do Belén. Este acto que hoxe nos reúne aquí é de celebración, é de festexo pois de todos os que participaron do talento e a creatividade, de todos os que participaron nos certames de xornalismo, de poesía, de debuxo infantil, de pintura, que acompañan todos os anos a edición do noso Belén, da nosa tradición máis importante que é o Belén de Begonte, non? Pois, como dicía Xulio, dende fai máis de medio século, pois o Belén de Begonte brilla no Nadal, fai que brille Begonte en toda Galicia. Para empezar, pois, gustaríame felicitar a todos os participantes, lóxicamente, pola calidade dos traballos, que fai que cada vez sexa máis difícil e máis complexo para os que formamos parte do xurado, pois escoller aqueles gañadores, pero lóxicamente ten que haber algún gañador, non? E de xeito especial, pois, aqueles que acadaron premio, non? Decir que as vosas palabras, as vosas pinceladas, os vosos debuxos, pois non son máis que unha testemunha viva do espírito do Nadal, que aquí en Begonte se vive dun xeito moi especial, non? En este momento tamén sirve para clausurar unha nova edición, unha edición especial na que se achegaron milleiros de visitantes. Gustaríame agradecer, lóxicamente, pois a todas aquelas persoas e entidades que fan posible que o Belén pois siga vindo, perdurando e tendo esta acollida durante máis de medio século, non? Lóxicamente, o Centro Cultural José Domínguez Guizán, a nova directiva renovada, os tres, como dicía Xulio no pregón, na edición do pregón, os tres reis magos que temos aquí en Begonte, que son Sito, Carlos e Ramiro, que están aí sentados, e que dende a sala de máquinas fan que sexa posible que todo funcione, todas as pezas cobren vida, cobren movimento e non falle nada, pois que gracias a eles, que están, como dicía antes, que están aquí presentes aí ao fondo da sala, como non agradecer tamén aos medios de comunicación que axudan a difundir a maxia do Nadal e, por suposto, aos veciños e veciñas e todos os milleiros de visitantes que cada ano se achegan a Begonte e fan, como dicía antes, que ilumine o Nadal e Begonte se este colocado no mapa do Nadal en Galicia. E xa, pois, chega o remate, pois baixamos o telón da nova edición, que decía antes que nos sorprende cada ano que siguen vindo milleiros de visitantes e fan que unhas figuras que cobran vida, que aunan tradición, cultura, luces e enxeñería, pois que non só é un reflexo do que é o nacemento, sino que é un reflexo do que é un pobo, do que é un homenaxe ao traballo, ás nosas vivencias, porque aí vemos reflexado o que é as nosas aldeas, os nosos campos, en definitiva o que é as nosas raíces, non? E nada máis, para rematar, pois o que vos pediría é que sigades creando, que sigades participando, sigades engrandecendo o que é o Belén, e iso enchenos de orgullo, porque fai que o Belén de Begonte e todos os certames que levan para ellos pois se convirtan en un faro de creatividade que inspira as novas xeracións tamén. Así que animarvos a seguir participando. Dende o Concello, dende logo, estamos preparados e vamos a seguir traballando para o vindeiro ano vir aínda con máis forza se cabe e seguir tratando de reforzar o elemento que máis nos distingue e a tradición máis importante que temos no Concello, que é o Belén de Begonte.
Así que moi boas tardes a todos e vémonos na vindeira edición o próximo ano. Vamos a pechar con música, con unha canción, pero inmediatamente despois da canción pedimos que as autoridades, os premiados, os galardoados se acheguen aquí para facer unha foto de familia, tanto para lembralo nós, para a páxina do Belén, para os medios informativos, para deixar constancia que tal día como hoxe pechamos a edición número 53 do Belén de Begonte. Para facelo coa canción, Escolas Municipais de Música Mancomunadas, lembrou o alcalde Raba de Begonte, Outello de Rei e Friol, que dirixe Esperanza, que van a interpretar Silla Pampa, é unha canción tradicional zulú coa que poñen remate, xeitoso remate a esta xeitosa actuación de hoxe. Moitas gracias. Silla Pampa y cuca y en cuenco, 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 Silla Pampa, Silla Pampa y cuca y en cuenco, Silla Pampa, Silla Pampa y cuca y en cuenco, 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 Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa, Silla Pampa y cuca y en cuenco, Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa y cuca y en cuenco, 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 Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa y cuca y en cuenco, Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa, Pampa, Silla Pampa y cuca y en cuenco. Bravo. Foto de familia. Sí. A ver si caben todos. Hai que xuntarse un pouco máis, algún máis arriba, os máis altos arriba. Aí estamos. Porque aí está o artista. Señor. Pero... Moi ben. Algúns dos padres... Moi bo traballo. Gracias. Para que teño na casa, que teño programa na casa. Moi ben, moi ben. Sí, sí, que eu supero de dentro. Caigas. Ole. Moi ben.